porta verde loureiro deixa clarear a lúa. A porta verde loureiro. Estás no Pazo de Mariñán, unha das xoias do patrimonio arquitectónico de Bergondo, coñecido popularmente como Pazo de Bergondo ou Pazo de Láncara. Ten as súas orixes no século XV. Moitas mulleres habitaron este espazo, figuras anónimas que ficaron nas marxes da historiografía. Unha delas é dona Inés de Ribadeneira. Inés era filla de solteira de María González Amio e o nobre Fernán Díaz de Ribadeneira. Casa con Luís Pimentel de Soutomaior, a quen coñecemos ben polas crónicas que fixo un neto seu no século XVII, en as que se describe un episodio de brutal violencia de xénero. Nestas crónicas, contase como, chegado a un punto dunha relación marcada pola violencia machista, don Luís encerra a Inés nun cuarto do pazo e lle asesta 12 puñaladas. Despois, colócalle o espello diante da cara para comprobar se respira, e ela faise a morta. O agresor lisca temendo as represalias. Inés chama polas súas amas de compañía e pídelle que fagan soar a campá morta para que o seu agresor marche lonxe. Despois desta agresión, dona Inés marcha a curarse ao mosteiro de San Paio en Compostela, onde pasará os seus últimos anos. Seguirá escribíndose co home. Inés de Ribadeneira é unha das moitas mulleres que sufriron violencia de xénero ao longo do tempo. Bergondo en feminino visibiliza a súa historia pola súa afouteza e intelixencia para seguir adiante.